Hola, que tal? Moi boas noites. Principiamos unha nova edición de Minutos de Xogo, hoxe luns, día 14 de novembro, onde repasaremos todo o sucedido este fin de semana deportivo en Ferrol e en Narón. Repasaremos, por exemplo, resultados, crónicas centradas no fútbol, con ese triunfo do Racing de Ferrol, tamén no baloncesto, en diferentes categorías, no fútbol sala ou no balomán. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que, sin máis, comezamos. E o facemos falando da terceira división porque por fin o Racing de Ferrol deu a cara, por fin deu unha alegría completa a súa afección. Triunfo por 5-0 ante o Pontevedra no partido xogado onte no Estadio da Malata. Foi un partido onde os verdes foron mellores de principio a fin e dominaron o equipo chamado tamén estar a parte alta que non demostrou nada. Un punto de inflexión, veremos o que necesita o equipo seguir nesta liña, encadear triunfo tras triunfo. Era unha tarde importante, o sabían os técnicos, os directivos, os socios e, por suposto, os xogadores. A leve melloría que mostrara o Racing coa chegada de Aira quedarase en nada cos últimos resultados. En esas, o Estadio da Malata chegaba ao Pontevedra, outro gallito recén descendido e con xogadores no seu plantel que rexeitaron a oferta do Racing fai só uns meses. Non quedaba outra que gañar, polos puntos pero tamén polas sensacións. Era o momento de mandar unha mensaxe, de presentar unhas credenciais que ata o momento non apareceran por ningures. E por fin se fixo. Triunfo claro, contundente, merecido do Racing ante os granates. 5-0, unha manita que indica a superioridade de Ferrolá e sobre todo indica que si se quere, se pode. Regularidade é o que necesita este equipo, encadear triunfos que faga sair o verdadeiro nivel que se supón ten. Onte a tarde o fixo e moi ben. Facía bastante tempo, demasiado, que os fieis racinguistas non saían tan contentos co seu equipo. Unha gran homenaxe ao presidente Ramón Sánchez do Pico, finado pasado xoves, en cuya memoria se guardou un emotivo minuto de silencio. E que Aira comeulle a tosta a Milo Abelleira, de principio a fin. A titularidade de Rubén Pérez Escorado nunha banda foi a principal novidade. Arriba, Pablo Rey e Elvis. Todos eles e o resto fixeron un traballo de presión e loita que deu os froitos de contado. O Pontevedra, ben, grazas. Salvo en 10 minutos, o único que fixeron os 9 de atrás foi mandar balóns para arriba a Manu Barreiro e Michael. Perigo, cero. Así que tras varios achegamentos, premio. Camate sirve un balón e Elvis non perdoa tras facer un gran control. O 1-0 deu máis tranquilidade a un Racing que seguía a ser superior. O dianteiro nixeriano tivo o segundo, pero errou. Pouco despois, unha boa xogada pola esquerda remata en penalti claro que o colexado sinala. Todas as olladas en Pablo Rey. Ferrolán fallou 3 xa esta tempada, pero pediu o balón e atreveuse. Fallou, pero el mesmo colleu o seu rebote e marcou a placer o 2-0. Ollo cos penaltis. Con ese marcador chegou o descanso, o Racing dominaba e atacaba e defendíase con moito orden, moi sólidos no xogo aéreo e só con algún erro individual na saída do balón que deixou algún ui nas bancadas. Só quedaba comprobar que efecto tería o paso polos vestiarios se o Pontevedra trocaría o seu guión. Non deu tempo a velo. Os 25 segundos da reanudación, Pablo Rey realiza unha gran acción e bate por alto meta pontevedrés. 3-0 e partido visto para sentencia. E que o cadro visitante seguía ausente, sin recursos e abusando duns balonazos ineficaces. Tanto relaxou a un Racing que baixou o pistón e sufriu as acometidas dun colexiado na liña dos que pisan a Malata, malo, tendencioso e con dous criterios para as faltas e sobre todo as tarxetas. As pernas pesaban e os trocos chegaban. Foron minutos onde o Pontevedra o intentou máis por obriga que por convicción. A cousa estaba baixo control, pero o mellor da festa estaba por chegar. No 79, outra xogada elaborada do Racing, Céspedes cede na área Cabanillas que empuxa o cuarto. E de inmediato, un rexeite recollido por Pedro García que engancha unha volea tremenda que se cola pola escadra certificando a manita, o 5-0. Pouco máis que contar, ovación merecida para o equipo que fai pensar por que non se xogou así ata o momento. En fin, o importante é que se repita, enderecen o rumbo porque onte demostraron que se pode facer. Agora quedan a 7 puntos do cuarto clasificado o Deportivo B, que está igualado co Cerceda. Unha victoria aislada non fai camiño, así que hai que enlazar varias, mostrarse forte e seguro. E a primeira víctima que aparece no horizonte semella propicia. Toca visita ao Lalín, o colista da clasificación, con só 7 puntos e cunhas dificultades inmensas para marcar goles. Será unha semana de traballo tranquila, con descanso e adestramento.
e que agora que ensinaron esta cara ante un rival forte, non hai excusa que valga para volver a ver a cara B do Racing. Tempo xa para o baloncesto e a nosa primeira parada ten que ser obrigada no pabillón da Gándara. Alí, derbi entre os nosos dous representantes da Liga EVA, Baloncesto Narón e Ferrol, Club de Baloncesto. O triunfo foi para os ferroláns por 78-100, nun partido que estivo igualado ao tempo de descanso, pero onde despois o equipo de Carlos Díaz dominou, sobre todo en ataque, e mostrouse intratable. Partido con tintes históricos o que disputaron Baloncesto Narón como anfitrión e Recinor Ferrol CB como visitante este sábado. Derbi da comarca, derbi entre veciños por primeira vez en partido da Liga EVA. Gardábase emoción, loita e intensidade, e de todo iso e máis non lle faltou os afeccionados que acudiron ao pabillón da Gándara. Pero os pronósticos cumpríronse, sei que nun encontro deste tipo existen, e os ferroláns cruzaron a Ponte Vascabras co triunfo no peto. 78-100, un marcador que demostra que os ataques foron máis protagonistas que as defensas. Unha vantaxe ao final holgada para o Ferrol, pero non nun principio no que o Narón deu a cara e mostrou unha boa versión. Foi unha festa para o básquet comarcal que terá o vindeiro acto na segunda volta de competición. Polo momento, quedamos co bo sabor de boca desta velada. O arranque de partido serviu para apuntar de contado quenes ían a ser os protagonistas. Polo bando naronés, Marcos San Esteban comandaba as operacións. Polo departamental, facía o propio un veterán, José María Moreno, convertido na mellor fichaxe neste tramo inicial de competición. Un intercambio de golpes que permitiu ao Ferrol marchar 5 arriba. Sen embargo, os locais reaccionaron e reduxeron a un só punto, 20-21, a desvantaxe tras a disputa do primeiro cuarto. O guión sería moi semellante ao longo dos seguintes 10 minutos, igualdade máxima entre dous rivais que se ataban en curto. Tan semellante foi que o Recinor engadiu outro punto máis a súa renta e marchou o descanso 38-40 arriba. Un pequeno respiro para todos e volta á pista. E aquí estivo a chave. O paso polos vestiarios lle sentou de perlas ao Ferrol e de forma especial a un Moreno que estivo tremendo dende fora da liña de tres. Deste xeito as distancias ampliábanse, mentres que o Baloncesto Narón non era quen de seguir ese ritmo anotador. O 54-70 que sinalaba o luminoso remate do terceiro cuarto levaba a pensar que a victoria tiña dono. Aínda lle quedaba a baza aos locais de sair fortes no parcial decisivo e meterse na loita de novo, pero non. Foron os ferrolansos que continuaron a dominar a situación, vendo aro con moita facilidade, aumentando o colchón ata os 20. Pero aquí chegou a páxara, baixón dos visitantes que aproveitaron os laranxas para endosarlles un parcial de 11-0 e situarse só a 9 puntos faltando 4 minutos. Foron momentos de esperanza para o Narón que quedaron sen iso, en esperanza. O equipo de Carlos Díaz volveu a coller o toro polos cornos e outra vez con Moreno como referencia. Iso lles permitiu vivir plácidamente ata o bocinazo final e rubricar o 78-100. No apartado estadístico, Marcos San Esteban volveu a demostrar o seu potencial tirando do cadro naronés con 26 puntos, 16 rebotes e 39 de valoración. Polo Ferrol, José María Moreno se foi atos 27 puntos con 5 de 7 en triplas, ben complementado polos 17 anotados por Sutina. Agora os de Ferrol quedan cun balance de 3 triunfos e unha derrota arriba na táboa, mentre os de Narón xusto ao revés, unha victoria e 3 derrotas pelexando máis cara a parte baixa. A vindeira xornada o Recinor reciben a Malata ou Estudiantes de Lugo, mentre que os de Suso Varela visitarán o Ourense Capital Termal. Novos partidos, novos obxectivos, despois dunha festa de baloncesto que quedará xa nos arquivos do noso deporte.